Esquecida vivía. Esquecida vivía do meu corpo. Unha pobre muller cunha filla de 25 anos, que ten á su vez unha filla de 3 e vive lonxe. Unha muller xa ben madura porque ten unha filla de 25 anos. Unha muller abandonada polo home, sen recursos, sen estudos, que tivo que empregarse nunha oficina para un traballo rutineiro, fai moitos anos xa. E así vive, entre compañeiros indiferentes, apresados, descontentos, descontenta, presa, indiferente. Vestida sen coidado, peiteada sen esmero, sen horizonte, soa, sen ilusión. E apareciches ti, un parente remoto e que precisaba un documento que se expedía na miña oficina. E eu lle facilitei. Un parente remoto a quen non vira nunca e que vivía nunha gran cidade máis alá do mar. E sorprendentemente atopáchesme fermosa. Dixéchesmo. E no teu rostro lin que eras sincero. E foi un terremoto para min. No meu apartamento, pola noite, dispóñome fronte ao espello e creo que tes razón, que o meu corpo é fermoso aínda, e gustaríame que o vises así, sen manto algún. E núa, entro no leito pensando en ti, para soñar contigo, e renace entre a escuma das sabas unha esquecida voluptuosidade, e pecho os ollos porque en soños poño neles os teus beizos. Mañá convidareiche a visitarme, a tomar unha copa. Ao salir do traballo no meu apartamento, tomaremos a copa, e cando eu vexa que a hora soou nos teus ollos, nos teus beizos, nas túas mans, farei o mesmo que hoxe fago, decidida, tranquila, sen temor, sen rubor. Espireime, mais non ante o espello, ante ti, núa. Mergullareime no leito, pero contigo.